Resulta que aquí en Carballo hai un discurso así coma de que Carballo é moi feo e todo o que era bonito se tirou non sei, hai sempre como eu toda a vida lembro, non? Que hai unha conversa sobre urbanismo, non? Non se dimos falar de urbanismo, pero fálase de urbanismo. Este día pasei e vin, hai un edificio expresionista. Pasei e vin que poñía proximamente vivendas en aluguer. E eu quedei pensando, que pasará agora con este edificio? A min é un edificio que me gusta moito. Como sempre se falou de urbanismo, hai uns anos, eu, cando teño curiosidade por unha cousa, infórmome moito. Foi que encadrei ese e algún edificio máis no expresionismo, hai algún, aínda ben, edificios racionalistas, e funme informando que hai así como en poñer en valor esa arquitectura racionalista. E eu dixen: pois ves, aquí aínda temos racionalismo e tal". E outro día a ver isto, recuperei, relín, fun ver. Eu sabía que na Coruña había tamén moito interés por eses edificios expresionistas, catalogáronse, hai un libro sobre esa arquitectura. En España temos un mítico edificio expresionista que é o de Madrid, o de Sueps, non? Que é mitiquísimo. O noso non é como o de Sueps porque é á medida de Carballo, pero é ese tipo de edificio. E agora ao repasar, fun vendo e tal, tamén busquei algo na rede e daquela o algoritmo dáche. E todo iba ben. No meu discurso dicía: "Si, ves, é que é certo estas cousas, hai que polas en valor. O racionalismo é unha arquitectura que se di, cando se tenta pór en valor, pero ser é real, é unha arquitectura de posguerra que buscaba algo simple. É unha arquitectura que isto a mellor diríache un arquitecto, non, que se adique un pouco á historia, que nos di todo o mundo merece mellorar nesta sociedade. Os ensanches das cidades en España, en Galicia, tamén, eu sempre miro por aquí. Se ti miras as cidades, especialmente a Coruña e Vigo, medraban no tempo en que era esta arquitectura, era aproveitar ben o solar, todo material bo, pero celosías, forxa, formigón, que fose asequible. A arquitectura a min paréceme moi interesante porque vai sempre de par da historia e ten a súa parte artística, por suposto, e responde ás necesidades, pois, neste caso, imaxínate, pois, ter man de obra nas cidades, pero tamén ás necesidades da poboación de poderse permitir, si, mellorar. Eu creo que é bastante bonito. Pero daquela cheguei a outra cousa que levo 2 días roendo na cabeza. Algúns barrios deste tipo, que teñen moita desta arquitectura, xogan moito por pola en valor. E isto está pasando en toda Europa. Eu empecei aí a roer, eu penso moito, deime conta que algo é cando algo que é unha causa xusta, e que ten un discurso correcto, pode coller un camiño que é o de sempre. Temos esta cousa da xentrificación, non? Que pasou en moitos sitios onde a poboación inicial foi expulsada por movementos
deste tipo de pôr en valor unha zona e de repente chega ali a élite. A mí gustame decir a burguesía, non? A burguesía actual para min son persoas que ao mellor non teñen moito capital, mas si teñen moito capital simbólico, pois, eu que sei, un avogado exitoso que abriu un bufete e foille ben. Neste tipo de barrios obreiros, onde medrou moita xente do meu tempo, eses fillos e fillas de obreiros deixaron de ser a clase obreira. Cren eles, Eu creo que a clase obreira, un abogado, pode ser a clase obreira moderna, si? Porque ás veces o que cobran, en fin. E aí vou. Herdan nos ensanches, nesas zonas onde medraron as cidades, herdan un piso que está nun barrio que carga históricamente onde ían os da aldea a vivir para poder traballar. E daquela deime conta que se é certo que é moi digno de reivindicar eses barrios obreiros que permitiron precisamente que esa xente hoxe non sexan obreiros, pero as condicións económicas actuais son de obreiros, porque hoxe ganamos 2000 euros e ti nunha cidade és pobre. Tes que pagar un aluguer e está a cousa difícil. Herdan estas vivendas e necesitan resignificar o barrio. Parece que daquel por en valor esta arquitectura está pasando en toda Europa, eu voulle chamar unha especie de xentrificación xeracional. Volvo ao barrio obreiro, porque a vida está moi fodida, eu estudei unha carreira e mira, ainda teño un traballo con ben prestixio, pero tampouco non me podo permitir meter máis da metade do salario. Se vimos á Coruña, pois alguén que gane 2000 euros, es quere vivir nun sitio un pouco curioso, a metade ou máis vai non meter nun aluguer. Logo, necesitan resignificar o barrio. Isto é unha idea miña, que ao mellor é unha tontería. E facer desa arquitectura, que antes, que feo todo, non? Porque non era tan... Viñase moito daquel eclecticismo onde había moita decoración e estas era unha arquitectura que non tiña excesos en xeral. E doume por pensar se non pasará, como sempre, que dunha causa moi boa que podería dar na mellora das cidades e das vilas, non só a nivel estético, senón como sitios para vivir, non acabará dando en que unhas poucas persoas acaden un valor simbólico, un capital simbólico, que dé nesa xentrificación novamente de que o capital simbólico que eles precisan acabe transformándose no capital que outros precisan para habitar eses mesmos lugares. E é unha cousa que eu levo, que vexo a veces en cousas moi micro, non? E que ten que ver con un problema, diría eu, de non ter conciencia de clase. Só a conciencia de clase é tamén un discurso bonito de porque eu son dunha familia humilde, sí. Mais non dá en acadar a capacidade de ver, sí, as diferentes clases sociais e as dificultades dunhas fronte ás vantaxes das outras para acadar unhas vilas e unhas cidades máis democráticas, ata simbólicamente se ti queres, pero que podan ser fogar
de calquera persoa que queira habitar nelas. O capitalismo e o capitalismo simbólico van da man. E na miña xeración, eu vexo así, a xente está moi aburguesada. A ver, eu podo dicir isto porque a min, quen me quere xa me quere como son, e quen non xa non me quere. A xente está moi aburguesada. E a xente da miña xeración ten máis capital simbólico que a capital. Resignificar as cousas para eu agora volver ao meu barrio. Mais xa non é un barrio obreiro, porque isto xa é histórico. E a min isto pareceme super bonito na base. Un problema cando non se fai con conciencia, cunha mirada colectiva dunha sociedade mellor, senón que se fai desde unha mirada individualista do que eu preciso. O que eu preciso para aparentar e proxectarme, non? Porque os edificios van ser os mesmos. E se o herdaches, que maravilla, que maravilla de verdade, que houve xente que hasta conseguiu, pois tiña un par de fillos e comprar unha vivenda, e comprou onde podía, e estes fillos, claro, ir a eses barrios que non teñen o prestixio, requírelles crear o prestixio. Como xa os teñen que hipotecar. Hipotécanse nestas cousas que se xuntan varias persoas a falar de arquitectura. Eu a primeira. Pero eu despois teño que marchar de todos os sitios. Porque vexo estas realidades e baten coa miña ética. Porque eu si que quero vilas e cidades mellores para todas as persoas.